1964. Está recoñecido pola ONU dende 1993. Nesta data, 30 de xaneiro, conmemórase a morte de Mahatma Gandhi, líder nacional e espiritual da India, asesinado a tiros en 1948 por un integrista hindú. A ONU tamén elixiu, fora do ámbito escolar, o 21 de setembro como Día Internacional da Paz. Este ano, a súa campaña titúlase Xuntos pola Paz, respecto, seguridade e dignidade para todos. Con respecto a esta campaña, nos sumámonos, preguntándonos onde está o respecto, a seguridade e a dignidade dos máis de 250 millóns de inmigrantes? Onde está o respecto, a seguridade e a dignidade dos máis de 20 millóns de refugiados? Queda moito por facer. Os alumnos e alumnas do Colexio Juan 23 pensamos que non está nas nosas mans arranxar todos os problemas do mundo, pero así podemos aportar o noso grao de area para cada que algunhas cousas melloren na nosa contorna. Creemos que temos a receita ideal para conseguilo e queremos compartila con vos. Ingredientes: 4 kilos de amor, 2 cuncas de justiza, un chispe de comprensión, 600 gramos de amizade, 5 cuidados de ternura, unha saca de liricia e unha tonelada de respeto. Preparación: mestrar o amor e a justiza con cada unha das nosas palabras e acción. Engadir ternura e comprensión sen agregar nada a cambio, aderezar con amizade e respeto. Alimentar abundantemente con liricia e tomar este programa todos os días. Invitámonos a probarla. Para rematar, participando dentro das escolas galegas asociadas a UNESCO, imos homenaxear este ano 2018 cun dos seus poemas, a escritora e poeta Gloria Fuertes, Amigo e a bandeirada da paz, da felicidade dos nenos e da justiza. Leva por título Poema o non, e ímolo acompañar todos juntos coa linguaxe de signos internacional coñecido por Yogote.
paz comienza con una sonrisa. Venga, otro lema, que toca. La paz es un gran sorriso. Venga, otro. Siempre con cariño. Tenemos que estar en paz y armonía, ni en tanques ni en bombas, queremos alegría. Todos los días son los días de la paz. Cuando se consiga paz, muy felices seremos. Cuando se deje de luchar, todos nos uniremos. Si quieres paz, no busques guerra.
que ainda se ven alá os outros. Imos a procura do soño, faremos nuas de café, levamos a chuva dos olhos, o mellor celesta de ser. Imos a procura do soño, e intentaremos conseguir, a magia está